Pablo, volvín facer a maleta, xa cho digo, é mañá, Pesaos coa maleta. Pero mañá témolo, que me dixo que ao final sí que tiñamos libre, mañá ou non? Mañá, Sí, no, pasade. no, dixenche na mañá non. Dixécheme o festivo. No, dixenche festivo, pero mañá é festivo. No, Mañá é festivo, San Xosé festivo. No, pero non... Entón cando? Que festivo? As letras Semana galegas, Santa, que ven agora Semana Santa e vas ir pa un día de vacacións. E temos festivo en Semana Santa? Por mí Sí. sí, porque eu quería negociar ca No, podedes Xa non me pasar fío por un aquí. pelo. Sí. O vosso destino ás vacacións vai ser Ordes, porque o Día do Pai é festivo, moita xente terá Ai, ponte, non. pero nos vamos facer programa. Moita xente vai marchar de ponte, ou ben nesta semana, ou ben en Semana Santa, que está aí ás portas. Ai, Así que que imos este hombre, coñecer este os hombre. nosos dereitos e temos problemas nas vacacións con Víctor Muñoz, presidente de Facua en Galicia. Víctor, onde estás? Por aquí. Aquí. Que tal, Víctor? Boa tarde. Dadelle un aplauso a Víctor Muñoz, que sempre loita. Ponte aquí, ponte aquí. Sempre loita por os nosos dereitos. Vale, vamos simular unhas vacacións, porque, vos repito, non as vamos Agora ter. son simuladas. Ai, pero entonces, bueno, Entón, Víctor, simulámolas. sempre arrancamos no aeroporto. E unha das grandes dúbidas é se nos poden cobrar pola equipaxe de man. Pódenos cobrar? Cobrar podenos cobrar. Cosa distinta que realmente cheguen a cobralo, despois se o reclamamos. Porque aí non está todavía claro. Non Unha resposta moi galega, quero decir, galega ou... que nos poden cobrar, pero non nos deberían cobrar. Para nós, desde o punto de vista da asociación, entendemos que non. Porque non está claro aínda en Europa si poden cobrar ou non. Aquí en España temos unha normativa que di que nos teñen que transportar coas maletas de balde. Pero resulta que eso pode chocar con a legislación europea. E o que está ahora en liza, o que se está pelexando é si finalmente os van cobrar ou non. Bueno, claro, que hai como unha especie de baleiro, digamos, Sí. non? Porque sí que se entende o dereito das persoas que viaxan a levar. Falamos dunha equipaxe de man, entendo, man, non pero de que é de moitísimos man? bultos. Pois unha serie de medidas que se cumplan, que sempre atopamos un carteliño como eses, aí se supón que sí que teríamos dereito a facelo sen ter que abonar ningún importe a maiores, pero moitas veces chegamos ao aeroporto, imos embarcar e atopámonos coa sorpresa de que nos fan pagar. Se nos negamos, quedamos en montar no avión, iso é así. No, podes montar no avión, pero sin a equipaxe. E que facemos logo? O que están a facer as compañías é que cando estás contratando, Sí. o que fan é chamarlle de outra maneira ao billete que compras, no que vai incluído que estés pagando a equipaxe. Premium, non sei que, non sei canto, bueno, son darlle un nome distinto a que de feito, cando ves Sí. que me deixan levar de balde, unha mochila. Unha mochila que... Vale. Sí, E a partir de aí teñen outros prezos que son para estas cosas. para estas E cousas. teñen que entrar na súa caixa. E bastante Pero- prezo, Pero mellor pagalo no ordenador que non pagalo ali en directo ahora no aeroporto. Pero, Víctor, se nos dá a situación, pagámolo e despois reclamámolo porque non hai moito marxe para negociar ali. Ali non hai moito máis Verdade? para negociar. Por iso digo que é mellor pagalo se vas a levar maleta e despois reclamalo. E despois reclamalo. Porque o mellor Pues. no ordenador saleche a 20 euros, 25. Mais. Bueno, 30, depende da maleta. Pero que no aeroporto mellor che cobran 60 ou Sí, sí. 70 euros. Tranquilamente. E mira, e despois que están dicindo aí, hai que levar o billete así impreso ou vale no... Están ahora a Imos voltas, a Lisboa. están tamén a voltas con iso, Sí. de que hai compañías que A tamén Lisboa. eliminaron o billete. Tivemos aquí o debate en papel. outro día. Sí, eliminaron o billete en papel. Si hai un medio, tes un medio para poder facelo digital, ok, pero se non hai, podrás ter que levarlo, porque non todo o mundo ten móvil. Parece que todo o mundo temos móvil. Ou podes quedar sen batería. Ou podes quedar Sí, sin claro. batería. Entón, deberían ter maneiras de poder De poder aceptalo imprimir un... en Eu por papel. min estaría, eu por Sí, min vou pero- me Pero metendo collemos o no... bo ou non o Sí, collemos? vamos ahora, vamos pro hotel, pasade por aí. Sí, pasade imos polo filtro indo, de que seguridade. senón despeganse en Vou facendo no nós. check. Vamos, Veña, Víctor, vamos fai, con check. eles. Pero entón podemos negar que medir a subir o maleta. avión por levar o billete impreso. Se me Eu colle? entendo que non, máis que nada porque podrías demostrar que non o podes ter digitalmente, ou non tes batería. Vale, moi Pois ben. ainda, Chegamos ao hotel. Al final embarcamos. Que acontece aquí? Que ás veces vemos as fotos do hotel, temos Chica. as vacacións maravillosas, idílicas, chegamos á habitación do hotel e a habitación non é como vimos na fotografía É que, daquela sí. Cantas veces, Isto cantas non veces. non foi o que pedín eu. Isto Non, pero que pediche? Camas separadas, pedín entendo. un cisne feito cas toallas e despois un pouco de... un cuarto de baño metido na habitación, polo menos. Home, entendo que se hai unha distancia enorme entre o que aparece na páxina na que contratamos e o que nos atopamos,
poderemos reclamar de algún xeito, Víctor. Home, temos que poder reclamar por unha razón, porque igual que falábamos aí estamos falando dun contrato de transporte, aquí estamos falando dun contrato de aloxamento, no sentido de que o que estamos a ver, tamén hai que ter en conta unha cousa, as fotos tamén depende de quen as saque. Claro. Porque moitas das veces, pois, estás facéndote na túa cabeza algo ao respecto de que estás a ver. Sí, pero é unha movida que pasa moitas veces, que pides cama dobre e chegas a no, cama dobre xa non temos. Tedes dúas camas individuais, podelas arrimar. Bueno, pero eso é un cumprimento dese contrato que estamos a falar. Estamos falando que eu pedín cama dobre e agora puxéchesme cama individual. Bueno, pois se hai un complemento, terás que buscarme unha solución. Poderás falar co aloxamento para que che poñan unha habitación superior, onde haxa esa cama dobre, ou, no seu caso, que che busque un aloxamento que cumpla coas túas expectativas cando tú fixeches ese contrato. E sempre cinguíndonos o prezo que pagamos para ter os servicios polos que pagamos. Porque ás veces tamén chegas ali e parece que o prezo que pagache non era máis que o prezo base e logo empezan uns suplementos que directamente non aparecían en ningún lugar, que si caixa forte, que si alimentos de cortesía, todo iso de que maneira nos teñen que informar? Debería estar informado. Además, sempre pasan todo en o que como consumidores nos movemos, sempre falamos da información. É o que fai que nos tomamos decisións de consumo. Decidimos gastar os nosos cartos con esta compañía e non esta outra, ou decidimos a este hotel ou non aquel. E ten que ver coa información. Se non temos esa información, non nos poden cobrar cousas das que non fomos informados. Eso pasa en calquera situación. Sí, pero hai que ter paciencia, porque arranco as vacacións algún cabreo que xa me fastidia as vacacións. Bueno, sabemos o que debemos facer no hotel, sempre reclamar, imos por restaurante. Veña, deixamos as maletas e imos comer ou algo, que estamos de vacacións, non? Pago eu. Reservache? Seguro. Ai, mira, xa temos a mesa posta. Vinde por aquí, vinde por aquí. Sopa 3, Juan, non contaba contigo. Ai, vaya por Deus, eu sí que me vou sentar, se mo permitides. Séntate aquí. Porque aquí tamén podemos levar sorpresas, non? Juan, se queres sentar, senta. No, séntate, Marcos. Séntate. Agora verás. Imos cunha dúbida que agora é como algo novidoso. Pódenos un restaurante cobrarnos unha fianza por reservar unha mesa? Pois estáse a facer e eu entendo que se está informada podería ser legal. Mais que nada porque o que están facendo é intentando protexerse do no-show, de non aparecer. E iso conleva uns gastos, pero teñen que estar informados. O que non vale que, por non aparecer, nos queran cobrar 100 euros, 200, 300, como sin ter calculado cando é realmente o que lle supón que tú non aparezas, porque hai os gastos fixos. Se tú non vas, pois a mellor son 30, 40 euros, non sei, dependerá da categoría do restaurante. Pero, evidentemente, se está informado e te están a decir que se non vas... Claro, a información é a clave unha vez máis. Unha medida bastante controvertida, sabemos que hai moitos consumidores pois que non están moi a favor, pero hai que tamén ver o outro lado da moeda, ver que pensan eses hostaleiros que por algo toman esa medida. Cada vez son máis, ademais, os locais de restauración que efectivamente piden un anticipo para evitar esas reservas fantasmas, xente que reserva e logo nunca aparece. E un deses restaurantes é Miga, na cidade da Coruña. Adrián Felipe Ceo, seu responsable. Moi boa tarde, Adrián. Hola, boa tarde. Falamos dunha medida controvertida cando menos porque moitos clientes sentense incómodos, pero entendemos que o facedes dende unha necesidade. Para empezar, no teu establecemento, canto hai que pagar por adiantado para ter unha mesa reservada no local? Nada. Nos non cobramos nada, nos bloqueamos, temos unha huella bancaria que eso bloquea no caso de non apareceres. Pero se ti apareces, nos non che vamos a cobrar nada. En o momento no que faz a reserva tampouco che cobramos, o que quer dicir que o bloqueamos, como noutros sectores ou noutros negocios, non? É dicir, por entendernos, pedides os datos bancarios da persoa que fai a reserva e no caso de non aparecer, pois tería algo así como unha penalización, máis ou menos? Mais ou menos, porque ben, nós non estamos, nós non podemos pedir ningún dato bancario. Nós o que facemos é tomamos os datos dunha reserva, xa sea por email ou xa sea polo teléfono, chegará unha mensaxe e o propio cliente é o que mete nunha páxina que está pois preparada para isto, datada, e deixa a súa huella bancaria. Que ven sendo isto? Ven sendo o número de conta, o número de tarxeta, perdón, en donde aí se bloqueará o importe que o restaurante decide. Sempre cando ti antes aceptes esas condicións, telas que leer e aceptar. Están informados, como apuntaba Lu. Adrián, isto é algo novidoso. Desgrazadamente, falamos moitas veces con compañeiros teus, con hostaleiros, que se viron obrigados a pedir esta especie de fianzas, porque cada vez hai máis xente que reserva non aparece, non? Isto vai a máis, parece.
Sí, bueno, xa se leva bastantes anos. Nos agora levamos 10 anos co restaurante. Dende hai 8 temos isto instaurado. Nun restaurante moi pequeno como é o noso, por exemplo, empezaron a fallar pues, todos os fins de semana mesas. E isto, obviamente, pois falle moito dano ao restaurante, a contra explotación, non? Vivimos desto como quen di xogar con o noso pan, non se pode. Entonces nos preferimos cubrilo. É unha sinal moi pequena, son 15 euros, por exemplo, que obviamente se pides dúas persoas a cear amiga, gastaredes máis de 30 euros, ou eso espero, non? Entonces é unha sinal. É como esa pequena responsabilidade de que detrás desta casiña hai xente e non se pode facer estas cousas. E que vos tedes que protexer e é normal. Adrián, pues moitísimas grazas. Grazas a vos. Unha aperta. Isto o que ten que ver coas reservas e coas fianzas. Pero aquí pasou algo que pasa moitas veces, Marcos. É que, pois, que comín patacas. Claro. A min é que, pero que son, van a cobrar? Ah, si non las poñen na mesa, eses aperitivos? Non está solicitado, non deberan poñelo. Bueno, todos sabemos si vamos a entrar en guerra con noso país veciño, Sí. cando nos poñía... Portugal, sí. Claro, Sí. pues claro, pero aquí o que temos claro que eso non o pedimos. É unha cortesía da É unha casa, cortesía da digamos. casa. Pero Sí. ás veces logo levas a sorpresa, na boleto. Debería ser unha cortesía da casa. Si logo cho queren meter na conta, dices, mira, que non o pedín. Por eso, Pero ahora, se o cando comiches- vas a algún sitio... Ainda que o comera, porque poderás pensar que é unha cortesía da casa. De que Por é... eso. Pero podemos, si vamos supuestamente a ese país veciño y comemos o que hai no centro, os Francia, aperitivos, refires, de verdad. y comemos eses aperitivos, despois nos podemos negar a pagalos. O normal é que agora mesmo, eu as veces que fun, vexo que o poñen nas propias cartas, porque xa aprenderon. En que sentido? Te ponen o de Cuber, non sei como lle chaman. Sí, Cuber. Cuber, si, algo así lle chaman. Entonces, non sei, entonces Sí, que sí. pasa? Que o que veñen a decir é que se o Sigue comes, empapando. dicen que na carta vale tanto. Pero están intentando salvar eso, pero realmente non o pedimos. Claro. Claro. A mí se me Pero veñen... dinche, queres pan? Antes non che preguntaban, poñíanche. Sí, pero ahora poñíanche o pan, é Ahora verdad. preguntan. Ahora preguntan. Ahora preguntan. Porque despois cóbranche. Pois despois cobranche. Claro. E a auga do grifo? Non se pode cobrar. Pero poñenche unha máquina por medio e xa está. Sí, pero eso Ai, filtran, é un claro. conto, para mí. Verdad? Pa Que mí é un así conto. non parece un conto. A mí Porque parece un conto. é auga da villa. A mellor ahora estou aquí dicindo unha cousa e non No, que é auga da tal, pero meteñe unha máquina por medio. Tama, kilómetro cero, porque eso non hai máis dun kilómetro da barra Non debería. a tua mesa. E cobran xa. Sí, pero bueno, para mí parece un conto. É como calquera filtro que lle poñen a auga, dices, que pasa? Vanche salir o pelo máis negro, vanche salir máis... Non sei. Pero todos esos contos que hai Ante a dúbida reclamamos, falamos con Víctor e presentamos reclamación. Sí, ante a dúbida hai que reclamar. Claro. Eso que fai, é o que fai o montón de reclamacións é o que fai que as cousas se movan. Pero, vos se dicía, a mí me dá unha pereza reclamar. Para E eso- isto digo, para por eso eso... estamos as asociacións de Claro, é que eu consumidores. despois, sabes o que fago eu? Non volvo. E a mellor fago mal, Non, pero esa é outra elección. Eu ás veces vexo xente que dice, vai, que non sei que, e ao final está a falar de unha situación de mala educación. Non ten que ver co dereito de Claro. nada. Ten que ver, pois, a túa elección, as túas eleccións como consumidor. Sí, que non te sentiche ben atendido, pero non están caendo en nada. Que eu me ven esta persona. Vou mirar eu de facer o da maleta. Vou na escoller Bueno, primeiro e fantástico. depois vou Claro que nos cae reclamar. ben Víctor, que sempre nos axuda como consumidores. Moitas grazas, Víctor. Grazas a vos. Traen xa agora os primeiros, que nos seguimos. Invita a Marcos, non te preocupes,